que non sei se o tema que Paco Manrique me pasou un correo, non sei se é capaz de, porque máis ou menos decía, é falar así en plan charla, coloquio, etcétera, das transformacións, mutacións que hai na sociedade galega dende, poñamos, a época en que escribiches o atraso, que o ano escrito no ano 72, publicado no comezo dos 73. Até hoxe, claro, iso dá para un seminario de décima precisión. Estou escoitando a Pepe Constela, estaba pensando que Castelao collería e faría un sarcasmo de todos o deseño impositivo que fixo de min, non? E agradezo moito que hai un componente afectivo moi grande que sempre deforma, non? A percepción e a expresión do que é a realidade, non? No meu caso, pero o sarcasmo debería ser así, algo así. Total, que eu, con eso de anticipación e tal, paseime a vida meando fora de Tiesto, non? Non vivía, pero disfrutaba que na realidade eso me queixaba porque non chegara a hora. E cando chegaba a hora xa se esqueceran do que dixera, non? Pero non sei, eso é unha brincadeira. De todas maneiras, hai un par de apuntamentos que eu faría sobre o relato del fixo, porque se cadra teñen interés para contextualizar cousas. Cando eu fala da tese miña, a tese miña foi nada máis que un cuarterón do proxecto de tese co que eu me fora alá por ano 1960 a Madrid, despois de ter estado en París e incluso de ter estado pouco tempo en Londres. Cando eu fui a Madrid coa intención de poñerme a preparar unha tese de doutoramento, tamén coa intención de presentarme unhas oposicións, non tiña nada que ver con sino, pero que me convenceran de que era moi fácil sacar e que eu podía, entón terei un seguro, ainda que non exercese, porque tiña 8 irmãos e irmás detrás, a situación familiar e económica estaba deteriorándose bastante, etc. E tiña un certo problema, non? Eu non coñecía Madrid cando fui a París, ni siquiera. Estive en París e estive en Londres antes de coñecer Madrid. Eu chego a Madrid, imaginaos, un rapazolo de, pois nese momento, pois 23 anos, e vai, visita a un dos gurús, Valentín Andrés Álvarez, un vello republicano que sobreviviu a todo o problema do fascismo, era catedrático de económicas, era un home demócrata, tal. E chego a él, un rapaz que ven de Galicia, chega a Madrid, o entende, mire, é que alguén me dera unha tarxeta de presentación para él, e que di, bueno, este que quere? Bueno, pois eu que quería, bueno, en español, pois quería facer unha tese de doutoramento, economía, e sí, moi interesante. E cada que haga tese, pois, los factores de desarrollo na economía de Galicia. Para min, eso suena moi interesante, pero primero, a economía de Galicia habría que definirla, non? Claro, porque non sei que é eso, e segundo yo de eso non sei nada. Entón, o que pasa é que eu puxeme de todas maneiras, pois, a preparar a tese dos factores. Entón, era moi simple, no fondo. Eu leera uns traballos de italianos, de economistas italianos sobre o desenvolvemento, moi interesantes, porque era un punto de vista nada empirista, nada gringo, do que estaba máis dominando, non? A maneira de entender o desenvolvemento, os libros de Rostov, as etapas del experimento e a corea del despegue, non sei que cojones, que parecía un avión, en vez de falar dunha maneira de arrancar un aeroplano no canto dunha economía. E isto, en realidad, de que se trataba? Bueno, por unha banda o capital, por outra banda a forza de traballo, e por outra banda os recursos. E
entón, pois, isto estaba claro que o capital non podía investigarlo porque estaba prohibido, é dicir, non había acceso posible, nin o houbo pasados 30 anos, siquera, a, por exemplo, pois, os balances da banca e das operacións activas e pasivas, que é a maneira de ver se había drenaxe financeiro. Algo fixera, porque traballaba na banca, entón tiña acceso privilexiado a cousa, un rapaz que era empregado de banca do Banco Simeón en Pontevedra, que é un libro moi interesante. Bueno, o factor humano, a falta de traballo e tal, era a demografía. E os recursos fundamentalmente que pasaba daquela, pois era toda, fundamentalmente, o espacio agrario, non? Porque era onde estaba, naquele momento, pois a estrutura da poboación activa galega, pois non baixaba dos 65% que estaba no sector primario, non? Por tanto, en agricultura e pesca, pero aquela ainda a pesca industrial estaba empezando, pesca costeira sobre todo. Entón, pois, iba a traballar. E paseime 3 anos, aparte de facer outras cousas, pois, na biblioteca do Instituto Nacional de Estadística, traballando nos censos, os auténticos. En Galicia non podías acceder a ningún tomo dos censos de poboación. Só os resumes, que se dita provinciais. Pois traballando, pero ademais sin fotocopiadoras, sin calculadoras, sin hostias. Eu non me estaba mirando, pois, a ver, poboación activa en Pontevedra, Panadeiros 7, Xastres 4, neste plan e apuntando papeles non foi. Eso foi unha parte. E outra parte, a investigación que me levou por un personaxe moi curioso, non me o conto, que coñecía todo por os ministerios e entón foi o que me serviu de guía un traballo detectivisco de localizar os anuarios de produccións agrícolas que se empezaran a publicar en 1905-1906 e que viña por provincias todos. Por exemplo, aí descubrín eu que, por exemplo, o único lugar da península onde se botaban as fabas co millo combinadamente era en Galicia. Só aparecía en Tenerife tamén, o resto non, e por lo tanto esa cousa tan importante, non? Que as leguminosas fixan nitróxeno e os cereais absorben nitróxeno. Entón, o que pasa é que o que absorbía o millo se fixaba na terra a leguminosa, e iso por lo menos eran os paisanos que eran analfabetos, estúpidos, non tiñan espírito empresarial, non sabían nada de nada, non? Bueno, o que quero decir con todo iso, que finalmente, cando me quedei absolutamente orfo da dirección formal da tesi, que era Prado Serrat, que era con quen eu estaba de axudante, facía o número 5, os 4 primeiros cobraban, de 5 en diante, non? Eu daba clases no colegio maior, onde estaba os que preparaban pois, de diplomáticos, a técnicos comerciais del Estado, etc. E de aí sacaba os cartos para vivir. Resulta que asiste ao contubernio de Múnich e a volta xa estivera no exilio, desde o final da guerra española hasta os anos 50 e moitos. Bueno, botar para fora, montamos un Cristo, porque había un buscavidas que querían usurpar de a cátedra, montamos un Cristo monumental, lo dicen os estudiantes, pero quedamos marcados. E cando me veño para Galicia. Total, que o que acabo facendo é o estudio da poboación galega dende 1900 a 1960. Pero o que había detrás é todo un material que me dá lugar a que cando se convoca para a Casa de Galicia de Nova York, que o presidente daquela era Emilio González López, nada menos, pois un traballo sobre tal, e cando me dan o premio, $1,000, naquela ano 66 o dólar estaba a 60 pesetas, eran 60.000 pelas, e con 60.000 pelas máis un pouco tiña Ferrol, me pido 2 cabalos, e logo fui a Francia a traballar no ISEA con Perú e todas estas cousas. Pero eso que logo financiou a propia Casa Galiza a edición é o primeiro libro que eu publico en español, naturalmente, El problema del desarrollo na Galicia rural. E parte dese material, mas o que fui acumulando despois, é o que dá lugar a que a síntese que falo no atraso é a síntese de 1972, é a síntese de 12 anos de traballo de análisis.
A segundo apuntamento. E isto ten que ver porque estamos falando de cal era a estrutura de clases e a estrutura económica da Galiza dos anos 60, non? En comparanza co que pode ser actual. Bien. Pero por outra banda está o feito de que cando eu escribo atraso é despois de todo o proceso das loitas obreiras e estudiantís, sobre todo obreiras e estudiantís, no primeiro semestre de 1979. Cando as grandes folgas en Vigo e en Ferrol, cando os mortos da Ponte das Pías e cando a sublevación absoluta da Facultade Económica, estábamos en Fonseca, e vixiámonos a policía dentro dos despachos da traseira do edificio Fonseca, do campo da leña, estaba o cuartel dos grises dun lado e a comisaría pelo outro, non? E cada vez que había alguna movida, tiñamos piquetes estudiantes no meu despacho, que se levaban a cada X horas, e cando avisaban, pechábamos as portas a cal e canto, obligábamos os redes a pechar, etc. E ao remate de todo eso conseguimos que dimitise un rector que era unha bestia, o García Garrido, un certa bestia, e non conto anécdotas para non enrollarme máis con este asunto, pois entón eu estaba decano en funcións porque os valecianos que o decano levaran no Carbajo e outro un periplo por universidades americanas salvouse de todos. E a mí tocoume pencar con toda aquela historia. E entón digo, agora teño que escribir. Que é unha constante na miña trayectoria. É dicir, hai momentos en que se produce unha auténtica ruptura na miña persona, unha crema. E son momentos que marcan cambios de ciclo, é unha serie de procesos, acontecementos que se dan ao redor, a veces combinados con a miña propia vida, pero non sempre, e que dá lugar a que a miña maneira de salvarme da debacle que iso produce, o desconcerto, é poñer a escribir, ler e escribir. O sea, intentar comprender. E iso lo digo porque me parece que iso é o que lembro-me moitas veces falando con Toni Domènech, o prematuramente finado Toni Domènech, o catedrático de filosofía política de Barcelona e o autor desa obra, que é un clásico que todo Dios debería ler, El eclipse da fraternidade, e o subtítulo moi interesante, unha revisión republicana da tradición socialista, que estaba, no morreu, estaba escribindo onde dixe o mesmo tema visto ao revés. En vez da revisión republicana da tradición socialista, a visión socialista da tradición republicana. Non chegou a rematalo. Pero Toni Domènech, moitas veces que falábamos, incluso falamos en setembro do 17, que foi, non, en xullo do 17, que foi a última ocasión que estuvamos xuntos, porque a min convidaram a clausurar as sesións da Universitat Popular de Estiu de Cataluña, e eu daba a de clausura e ele participaba ese mesmo día nunha mesa redonda ese tema. Decíame que a esquerda, cando é esquerda, cando ten consistencia como esquerda, cando hai un fracaso, cando hai unha frustración, cando hai unha derrota, a reacción da esquerda primeira é imos analizar que pasou e por que pasou. Iso en contraste co espectáculo que xa está empezando a dar de que a esquerda, ante a derrota que supuxo o outono do 16, que me parece que é crucial, ainda que non é frecuente que se considere crucial, e se queredes logo falamos disso, porque eu penso, pois, en vez disso, empezan a facer unha reacción paranoica, é dicir, petas, bates con unha cousa que é a acusación, e en vez de reflexionar, analizar e buscar a maneira de reformular, de reconducir o proceso os eixos vertebradores fundamentais, por exemplo, o eixo vertebrador que era a cambio de réxime, a crema, a ruptura co réxime, verdad? O rupturismo que se falaba. Bueno, pues en vez de eso, pues empezas a ver como te adaptas a situación e además empezas a culpabilizar a este sobre mesa
porque non és capaz de enfrentarse ao problema que che causou o inimigo principal. A noción do inimigo principal na esquerda fundamental e que está absolutamente perdida de vista na esquerda política, ou por lo menos na esquerda política, digamos, dominante, non mayoritaria, non esquerdas políticas minoritarias, non? E que eso máis ter esquecido a noción de alienación, pois realmente dices, bueno, as ferramentas fundamentais de diagnose, de análise que ten a esquerda, o pensamento da esquerda, que se sigo tendose, cando se falaba cando se empezou a falar do desarme ideolóxico da esquerda, eu sempre dicía, cuidado, non é o desarme ideolóxico da esquerda pensante, porque os pensadores da esquerda seguían escribindo cousas absolutamente núcidas. O que pasa é que quedaban enclaustradas nun gueto, non se difundían, e sobre todo non as absorbían, non as lían e non as aplicaban aos dirigentes das organizacións, sobre todo os cadros dirigentes da esquerda política. E tampouco, en cambio, había un desarme ideolóxico da esquerda social, hasta o punto de que hai unha etapa en que comenta que o divorcio entre a esquerda social e a esquerda política dá lugar a que se sea a esquerda social, por tanto a ciudadanía, que obxectivamente o conxunto de segmentos de clase da ciudadanía que constitúe a esquerda social, pois comenzan a organizarse por a súa pauta. Entón, todo isto ten importancia porque, como digo, cando chega ese momento de ruptura e que estou moi tal, e o que fago é que me encerro a escribir e en mes e medio voume para Bueu antes de tempo, xullo, vou para Bueu. Você sabe moi ben, porque nos conhecimos na cara, era un picariño, o fillo do Suso e tal, ali no Cando Penedo, e o 31 de xullo remato xusto. Mando yo a Paco del Riego, e a resposta que teño a Paco del Riego original dice: este libro é moi interesante, pero tío, que pasa, non sei, ti escribiche sin autocensura, ou sea, non tiña puñetera da cantidad de autocensura que había aí dentro. Como se puxo de manifesto cando la Llobento decide a mediados dos anos 90 e contra a miña vontade reeditar, e aparecenme nunha reunión da Llobento coas galeradas, e xa feito consumado, entón digo, bueno, pero entón vou facer notas, e deixale a edición comentada que revela moito do que había de intrahistoria a parte de reconstruir a bibliografía que eu, cando escribo atraso, estaba farto da academia, de eso que tiñas que un artículo para tres cousas, tiñas que poñer nota bibliográfica con todo, moi igual, porque senón enseguida te podían inculpar de que lo inventaste, non sei que carajo. E entón dixe, agora que son catedrático, non tomo por saco. Agora escribo un libro que non, todas as citas de cursos literais que non cito nin a obra, nin a página, nin os que se miran. É na edición dos 90 que dicían para dar nos fuciños os que dixeran algunhas cosas, reconstituíndo todo, que non sei como fue capaz de facer un fuciño por ver a mirar os libros todos que citaba. Entón, que pasa con eso? O que pasa é o seguinte. O que pasa é que eu son un produto da... É dicir, cando a xente fala do Beiras, mitificando o Beiras, digamos agora, que son un referente, entón os referentes, pois, é como San Benitiño do Ollo Redondo, que todo ali no sitio que me teñen dentro do retábulo, non sei en cal dos postos, onde logo Jesucristo non son, pero no Beiras e tal, e que fixo Beiras, todo que fixo Beiras. E a mí sempre me pareceu que era o contrario, é dicir, eu son un produto deste país. E o que fixe é consecuencia de ser un produto deste país. Se eu fose un cidadán de outro país, non teria feito en absoluto todo o que fixe. Non? Bueno, o que non significa que eu nas encrucilladas por as que pasei, en as que, por tanto, como encrucillada tiña que escoller si collía por este camiño ou por este outro, escollese os camiños que non eran precisamente os camiños máis atraíntes. Por exemplo, cando eu volvo de París e tal, e xa nos 60, decidesme a Madrid, etc., nese momento eu estaba na rampla de lanzamento de compañeros da miña xeración que xa estaban
en organizacións internacionais, con funcións internacionais, ou, bueno, os Pérez Barreiro, pois, en Londres, na BBC, pero despois pasou a Organización Internacional do Café. O Pérez Olla, Fernando Pérez Olla, que ainda vi, xubilado, en Xinebra, nas Estados Unidas. Xoan Anllo, que, por certo, eu coñeci no primeiro polo libro que se editou en español sobre el campo español, que poñían Juan Anlló, porque como me decían tamén Beirás, por Beirás, por carallo, Beirás non coño, que non son franco, joder. Bueno, pois Juan Anlló, que é un campo fenomenal, que me de esquerda. Esta xente toda quedábase sempre, e decíame, pero ti que carallo faz volvendo? Incluso tiña unha moza danesa que me decía, yo contigo a España de Franco non vou, e a joderse, bueno, o dejar de tal. En definitiva, por que veño? Pois, en primeiro lugar, por unha cuestión personal era o maior de Maus, onde estaba meu pai a querer meu pai tiña depresións, etc. Bueno, pero sobre todo, porque a mí o que me interesaba, cando iba tomando conciencia da maneira en que eu entendía que debía poñer en práctica o meu nacionalismo e o meu progresismo, porque eu non era marxista daquela ainda. Eu nunca fui un xoven revolucionario. Era un home moi, un rapaz. Eu creo que no fondo o que pasa é que eu era radical.